A Policía Nacional prendeu un home que pretendía atracar unha sucursal bancaria en Ourense. Dicimos pretendía porque os propios empregados da entidade frustraron o roubo. Patricia Barreiro. Si, acontecía sobre as 2 da tarde cando moitos dos comercios desta avenida de Zamora en Ourense pechaban as súas portas, os nenos salían dos colexios e a xente regresaba ás súas casas. Esa aparente normalidade quedaba interrompida cando un home entraba nesta sucursal bancaria e cunha pistola que posteriormente confirmouse que era simulada pedía aos empregados e traballadores a caixa do día. Ese atraco nunca chegou a perpetrarse precisamente porque foron os empregados desta sucursal bancaria os que conseguiron reducir e reter a este suposto delincuente. Foi un dos últimos clientes desta sucursal bancaria, ataviado cun chaleco reflector que levaba por riba dun mono azul, achegouse ao mostrador portando unha arma de fogo e pediu o diñeiro da caixa. Vuela que a policía, e hai ambulancia e pasou algo aí dentro porque hai alguén con unha pistola. De feito non sabía nin se roubara nin se fixeron amago de roubala. Neste intento de atraco axudouse dunha pistola que posteriormente se confirmou que era simulada. Os empregados en ningún momento chegaron a darlle os cartos porque conseguiron reducilo ata que chegaron as patrullas da Policía Nacional. Que foi un home con unha pistola de broma que entrou e que un dos empleados que o reduciu. Marchou co neno rápido para que non vira moito e, viu que estaba a policía dentro e collendo a alguén, esposando a alguén. Bajaron las persianas, uno que trabajaba e llevaba sangre aquí. Ata o lugar achegouse tamén unha ambulancia, xa que o suposto atracador no forcexo quedou ferido, para ser atendido no mesmo lugar dos feitos. Ningún dos empregados precisou asistencia sanitaria, a pesar do susto e dos momentos de tensión que viviron. Viñen preguntar por eles, porque estaba un pouco preocupada, non sabía quen se que estaba ferido era un deles ou se era o atracador. Moitos veciños e veciñas da zona estaban sorprendidos. Esta avenida de Zamora de Ourense é un lugar con moito movemento de xente e aseguran que é unha zona moi tranquila. Es la primera vez que pasó así. La primera vez era solo uno, un chico o algo, ¿sabes? Eu levo aquí toda a vida e de momento é unha zona tranquila. O home saíu desta sucursal bancaria xa como detido por un intento de roubo. Está en dependencias da Policía Nacional á espera de pasar a disposición xudicial.